A confraría de Porto do Son rexistra perdas por primeira vez en anos. O seu patrón maior afirma que o mar leva anos perdendo forza, pero que dende o seu pósito seguirán loitando por sair adiante. O sector do mar non pasa polo seu mellor momento. Esta é unha realidade que sofre quen se dedica a este mundo e que notan especialmente nas confrarías. A de Porto do Son non escapa a este fenómeno en la que grazas á súa política de austeridade consegue sortear os obstáculos. De feito, asegura o seu patrón maior que malia non ter bons números de vendas e grazas á xestión de Tomás Fajardo, o antigo dirixente, seguen mantendo un gran remanente económico. Desde que estou eu son tempos moi malos, son épocas moi malas, poucas ventas, os barcos a marcharen pa aquí pois tamén para nós é un fastidio. E desde que estou eu, por exemplo, vamos a ver, eu teño moito que agradecerlle ao patrón que marchou, a Tomás Fajardo, porque cando marchou de aquí me deixoume a cofradía con 100.000 euros. Nós seguimos a estela de Tomás e fomos, o sea, hai que ser moi austeros porque ahora mismo na cofradía pois temos un remanente de 220.000 euros. A sardiña e especialmente o polvo son as dúas especies que máis vitalidade daban ao opósito sonense. Sumado a isto está a presencia de ribeira. A súa lonxa é unha das máis potentes de Galicia, o que fai que as da súa contorna perdan forza. Menos pesca de sardiña, que non puderon pescar sardiña aos barcos, menos pulpo, sabes, porque o pulpo aquí é moi importante. E despois nós temos aquí en Baixura temos barcos que pescan moito do aparello de artes menores, pero que pasa? Que nós aquí temos ribeira que nos mata. Porque claro, aquí nos damos todos os servicios, pero van vender a ribeira, e todo o porcentaxe lle queda a ribeira. Nos danos un porcent que eso non chega para os servicios que damos. Nos damos todo o servicio e o porcentaxe quedalle. E indo dicindoche, vamos a ver, o ano pasado foi o primeiro ano que demos déficit. Non foi un déficit grandísimo, foron 9.000 euros, pero encéndenos as alarmas, o sea, hai que ser máis austeros tamén. A nós machacounos moito a subida da luz ten en conta que, a ver, pasas de ter 20.000 euros a que che veñan 30. Emilio Queiruga prevé que veñen tempos difíciles por diante. Os compradores prefiren Ribeira ou mesmo Coruña e Vigo no canto de lonxas pequenas como a de Porto do Son. Algo que para o patrón maior é unha mágoa ofrecer a súa entidade todas as facilidades posibles. Veñen tempos difíciles e non hai que botar as campanas ao vuelo, o sea, sabes, nós o que temos que mirar é de promocionar para que veñan a vender os barcos aquí e vender o máximo posible, pero é complicado, xa che digo, é complicado ternos Ribeiro ao lado. Pero non é só para nós, é para as lonxas todas por exemplo, as lonxas que están cerca da Coruña ou de Vigo pasa exactamente o mismo. Os barcos van porque se centraliza todo. E os compradores non é como antes de que viñan a unha lonxa, a coller e tal, non, agora van a Ribeira ou van a Coruña e teñen peixe do arrastre, peixe do día, marisqueo, teñen todo. Entón para nós é un problema de subsistencia, porque o que che digo, nós damoslle todos os servicios, damoslle o hielo, damoslle todo, pero despois, pero a pasta quedalle a eles o porcentaxe. Esta perda de poder adquisitivo súmase á reducción de traballadores que afronta agora a confraría. Nós temos aquí 3 funcionarios, tiñanos 3, xa se nos jubilou un ano pasado. Esos funcionarios cubrían os sueldos a Xunta de Galicia, pero son a extinguir. Unha vez que esas plazas eles se jubilen, esas plazas temos que cubrir nós con sueldos de tal. E claro, nós de longeros non podemos prescindir. Ao mellor na oficina, en vez de 2, pois terá que quedar unha e facer máis traballo, pero na lonxa non, porque na lonxa se queremos medrar, ten en conta que o ter cerco é día e noite, teñen que estar día e noite. Entón claro, para nós, ten en conta que ahora xa nós temos un lonjero que se nos jubilou, que nos salía totalmente gratis, ahora temos que facernos máis cargo. E a pouco que nos salga, salen máis de 30.000 euros. Entonces, dentro de 2 anos ou así, jubilasenos o outro. Entón, nós vamos a ter que, non sei, temos que reinventarnos. Aínda que a situación actual non é a mellor, Emilio Queiruga agarda que a posición estratéxica axude a confraría a mellorar os seus números.
Aquí estamos nun sitio moi estratégico, porque aquí os barcos salen do muelle e xa están pescando, sabes? Non é como outros puertos que teñen líneas como Portosín, por exemplo, Portosín pasa un pouco eso, que non poden pescar hasta chegar aquí á Punta de Cabeiro. Aquí non, aquí salen da punta do muelle, o ano pasado pescaban a sardiña mesmo aquí detrás do muelle, sabes? Entonces, claro, é un barco desos, é a forro en combustible, a forro en tempo, nós temos un pouco que mirar de explotar pois a situación que temos e intentar dar os servicios, pero claro, nós non podemos, claro, nós en vez de nós longueiros, a mellor facíanos falta 3, sabes, para cubrírense uns aos outros, porque despois hai vacacións, entón, bueno, pois entre todos van botándose unha man, aquí somos como unha familia.